penso que é un proxecto interesantísimo, que toma sempre de referencia o río como referencia de todo o proxecto, e vertebra todo o proxecto ao redor do río. A min, digamos, como director de Augas de Galicia, eso pareceme a idea clave fundamental para actuar neste tipo de entornos. E, bueno, recalcar un aspecto máis que ten este proxecto, que, bueno, como xa